Ola, bos días a todos, a todas as persoas que nos están seguindo por streaming. Bueno, pois agradecer a María Taje esa invitación de poder estar aquí e poder, bueno, falar das cousas que nos preocupan e as cousas que facemos e desexarlle que, bueno, que as xornadas sexa un éxito e que cumpla todas as expectativas que teñades postas nela, porque este tipo de actos pois teñen traballo detrás, evidentemente. Bueno, como Sinda ocupou parte do meu tempo, vou intentar sí, 10:15. Bueno, pois aligerar un pouquiño todo isto, a ver si, porque hai moitas persoas que teñen que intervir. Bueno, empezar para decir dúas generalidades, o ocio. Temos que falar de ocio, tempo libre e saúde mental. Persoas con enfermedade mental, cando falamos nos de saúde mental, ser conscientes de que estamos falando dun colectivo que traballamos, que son persoas con enfermedade mental crónica persistente de larga evolución. É dicir, un colectivo distinto do que estes días está tan en boga desta, bueno, pues, efectos secundarios, cuarta ola, epidemia de saúde mental, que ten basicamente que ver con trastornos de ansiedade. Nos falamos de persoas con enfermedade mental grave, crónica, persistente, de larga evolución. Ben, o ocio está considerado como un factor importantísimo na vida das persoas. Por qué? Porque mellora a súa saúde física, mellora a súa saúde psíquica, axúdalle a establecer lazos, amizade, etc. E, polo tanto, é un valor en alza na sociedade na que vivimos, o ocio de calidad. Por outro lado, o tempo libre, bueno, o tempo libre é unha condición necesaria para poder ter ocio. E isto é importante logo cando falemos de persoas con enfermedade mental. Por outro lado, sabemos que, se non todas, a inmensa maioría das persoas con enfermedade mental crónica persistente se van a beneficiar de un ocio de calidad. Pois por qué? Porque unha das súas características é que tenden a un illamento que pode ser profundísimo, de non salir da habitación en días, todos sabemos como funciona isto. E, polo tanto, consideramos que o ocio é moi importante traballalo na vida destas persoas. E podemos decir que as persoas con enfermedade mental crónica persistente grave, etc., teñen un ocio forzado de moi mala calidad. E, por outro lado, teñen outra característica, e é que teñen un exceso de tempo libre, o cual tampouco é beneficioso. Sobre esas premisas cas que nos empezamos a traballar. Dende CEAFES traballamos ca idea de organizar un ocio que chamamoslle terapéutico. Non sei se é académico ou non, pero é unha palabra que nos gustou no seu momento e a usamos. E para poñelo en marcha, nos fixamos dos grandes obxectivos. O primeiro é axudar a persoa a estabilizar a súa situación, intentando evitar o deterioro. O que vou decir, nós pensamos que con bons programas de ocio podemos axudar, alo menos, a retrasar a evolución hacia a discapacidade absoluta, que é o final de moitísimas persoas con enfermedade mental crónica. E, bueno, pois, nese intento de parar esa riada, pois entran os programas de ocio que nós temos pensado. O segundo é que as persoas, outro dos obxectivos, teñan a posibilidade de orientar o ocio hacia a superación dos rotos personales, se os teñen, a sentir placer, que é complicadísimo, sabedes que son persoas que están sometidas a réximes farmacolóxicos que cortocircuitan de xeito definitivo as emocións, a capacidade de placer, a súa enerxía sexual, etc. Entón é un entorno moi complicado. Sentir placer, disfrutar e, de alguna maneira, reenganchalos na comunidade. Xa veremos como, se é posible ou non, ou como intentamos facelo. Para isto pensamos que hai unha serie de condicións necesarias. Nós pensamos en 4, probablemente hai bastantes máis, pero pensamos en 4. A primeira é que a persoa debe ter a posibilidade de elexir e facer aquilo que nos lle propoñemos, pero de maneira voluntaria. Temos que tentar producir sentimentos positivos hacia a vida. En definitiva, que a vida merece a pena vivila, bueno, intentar ir por aí, ainda que é complicado. A metodoloxía de programación debe estar basada nas posibilidades reales da persona. Non tirar máis do que esa persona pensamos que pode facer.
e que este centrada nos seus intereses, que este centrada naquelo que realmente o ela pensa que hai que facer. E, por último, priorizar sempre os espacios comunitarios. En definitiva, os programas de ocio teñen que estar, de alguna maneira, encuadrados dentro de un programa individualizado, absolutamente, de rehabilitación, se acasese a ese programa. Tentamos traballar en todo tipo de ocio. Bueno, os metodólogos, digamos, de ocio, falan de moitas clases de ocio, supervisado, estruturado, non estruturado, etc. Nós intentamos cubrir todas esas facetas. E está en relación se a persona vai facer un ocio libremente, pero que nos o guiamos a través, por exemplo, dos dispositivos da comunidade, pois chamamos, mira, que vai unha peli en tal sitio que parece que é interesante, pero el vai libremente. Hai un ocio que facemos, que chamamos de estruturado, que ten que ver con talleres que organizamos, pois de pintura, de non sei que, de fotografía, do que sexa. E o non estruturado é o que potenciamos a través de si conseguimos que esa persoa inicie lazos de amizade con outras persoas que participan no programa, pois que eles libremente salgan a pasear ou ir a un partido de fútbol, etc. Ben, superar o illamento é un obxectivo absolutamente fundamental. Por que? Porque se é, así como tempo libre, condición necesaria, superar o illamento tamén é condición necesaria para iniciar un programa de ocio con calquera persona. Sacalo da habitación, sacalo da casa. Por certo, non sei como vou de tempo, me avisas tú, pensei que estaba aí. Que quedan 3 minutos. E canto? 3 minutos. Canto? 3 minutos. Bueno, é dicir, transformar o illamento en sensación de pertenza. Desto falamos de pertenza física, que ten que ver co espacio, ca cidade, co barrio, etc. Unha pertenza social que ten que ver cas amizades, cos veciños. É unha pertenza comunitaria que ten que ver cos dispositivos de saúde, de sociocomunitarios, etc. Nos pensamos que é fundamental que as persoas teñan interés en facer o que nós lle podemos propoñer. O ocio tamén ten moito que ver co respiro familiar. Moitas veces, por exemplo, o primeiro club de ocio en Santiago no 2009 naceu como un club de ocio que estaba basicamente centrado nas persoas que entraban no servicio de emprego, pero que tamén, nos dimos conta de que había que descomprimir esa familia, había que intentar elaborar un ocio que ocupara ao menos unhas horas para poder permitir un respiro familiar. E, por último, decir que tamén consideramos non só o ocio como un entorno terapéutico, sino como un dereito. Un dereito que se funde históricamente na Declaración Universal dos Dereitos Humanos, pero que se concreta en España nun decreto que creo que é do ano 2013 ou por aí, que refunde a Lei Xeral de Sanidade, que fala dos dereitos das persoas con discapacidade. E, polo tanto, intentamos darlle a posibilidade de que este dereito se poda poñer en riba da mesa. Como empezou todo isto? Pois, nas asociacións desde sempre, desde o seu nacimento, a primeira no ano 82 do século pasado, sempre organizaron actividades de ocio, sempre. Na Federación empezamos moito máis tarde, primeiro con Federación e logo cos programas de ocio. Como os comento, a primeira foi no 2009, creamos o primeiro club de ocio en Santiago, logo foron Coruña, Lugo, Ourense, etc., Vigo no 2012, actualmente temos 5 clubs de ocio, que están, pois hai 5 profesionales que están aí pendientes deste tipo de cousas. Os obxectivos son a concreción do que falamos antes, vamos mal de tempo, pero en todo caso, ao final está en ir retrasando cousas que ás veces son inevitables, intentar que reenganchen ca sociedade, ca familia, cos veciños, etc., cos amigos. E, pouco a pouco, nos fomos dando conta de que, moitas veces o club de ocio a maiores permite facer outro montón de actividades que son incluso, digamos, fora do que nos pensábamos que metodolóxicamente era correcto, pero que teñen moito que ver co mundo dos sentimentos, co mundo dos lazos afectivos que se van establecendo entre eles, etc. Hai todo un programa de potenciación dese tipo de
e cousas, porque quizá é a parte máis complicada, porque nós sí que pensamos que a enfermedade mental é unha enfermedade dos sentimentos, non? Que pasou? Que veu unha pandemia, de repente nos pilla unha actividade que era 100% presencial, que ten que pasar a online. Hai unha brecha digital tremenda no colectivo, é dicir, cando nos plantexamos temos que empezar a traballar, todo o mundo ten un montón de ideas, di, veña, que ocorre? Que traballamos cun colectivo tremendamente pobre, que non está conectado a internet, que non ten smartphone, que non ten tablets, que non ten nada absolutamente. E entón a primeira parte foi, bueno, veña, hai que falar co Fundación Telefónica, con quen sexa, hai que conseguir conexión a internet, A pesar de todo isto, se fixo unha cantidad enorme de traballo. Eu penso que na Federación nunca na súa vida se traballou tanto, ni nunca se vai a traballar como ese momento de marzo, cando nos din que hai que quedar pechados. Pois por qué? Porque tiñamos un montón de xente que dependía de nós para un montón de cousas e que de repente non podíamos ir a por ela. Entón empezamos a organizar todo tipo de actividades a través de tablets, de ordenadores, de chamadas telefónicas, etcétera, etcétera. Fixes un seguimento moitísimo máis intenso da xente, pois por qué? Porque éramos conscientes de que, bueno, pois, unha persoa con unha enfermedade deste tipo no seu entorno inmediato provoca, bueno, unha tormenta complicada a veces de xestionar a nivel de convivencia, etcétera, e había que descomprimir eso de alguna maneira. Se fixe un esforzo tremendo de dotar de medios, sobre todo a xente que está nos pisos, que, bueno, que están ali pechados, sin nadie, e organizamos un montón de cousas. Como vamos mal de tempo, fixemos concursos, por certo, un dos concursos que tuvo máis éxito, curiosamente, foi un de papiroflexia, a decirme por qué, pero isto é así, a verdade, e isto foi o que pasou. Se fixeron cursos de cociña, incluso aproveitando o Samaín, se fixe un curso de repostería, se fixeron concursos de disfraces, se fixeron un montón de reunións grupales para que uns falaran con outros, se activaron webcams que nos parecían interesantes de naturaleza, se escolleron os 10 museos máis importantes do mundo que abriron as súas portas, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, intentamos encher ese tempo libre excesivo que teñen con ocio de calidad. José Ramón, perdona que te teña que interrumpir un pouco. Quería aproveitar por cuestións, como ben comentas ti, non? De tempo un pouco, para non deixar pasar a oportunidade de preguntarche algunhas cousas que están aparecendo. En concreto, como sabes, como sería a vía de acceso, nos preguntan, para este tipo de situacións nas que as persoas están na súa casa e se quere acceder a estas oportunidades de organizar o ocio. Que terían que facer os nosos profesionais para, con un paciente que consideran que se beneficiaría de un programa para dinamizar o ocio, para acceder a ese recurso? Bueno, pois, si quere que traballemos xuntos, poñerse en contacto con nós, vale? Dependendo, habría que valorar entre os técnicos nosos e esa persoa cal sería o nicho onde habría que traballar con esa persona. Se faría unha chamada a algún dispositivo da Federación a calquer dispositivo da Federación, valoraría a súa situación. Exactamente. E lle definiría cal sería o programa de ocio, lle explicaría cal é a oferta que tedes no programa de ocio, non? Sí, exactamente. É moi variable, porque, bueno, unha semana distinto, un mes é diferente outro, pero, bueno, a través das asociacións, a través das delegacións de FEAFES, ou a través dun teléfono que temos gratuito, pero que non sou capaz de acordarme, pero que está por aí en todos lados, un 900, se alguén o recorda que o diga. Bueno, pois, calquer vía que se poña en contacto con nós, hai unha persoa que está na Delegación de Santiago que coordina todo este espacio de ocio e tempo libre da Federación e das asociacións, etcétera, e, bueno, a partir de aí é cuestión de falalo, non? En principio son programas de ocio activo, entendemos que deportivo, etcétera, e tamén programas de respiro que se lle prestan un pouco ás familias. Non sei se nos podes comentar así brevemente un pouquiño deso para pechar. Nos programas deportivos a estrela é o fútbol sala. Se alguén quere xogar a fútbol sala con enfermedade, que se anote, porque temos unha liga a nivel autonómico que ten, non sei, 13, 14 anos, e é un dos programas que xenera máis, bueno, pois, máis ganas de facelo por a xente, non? Aí participan prácticamente 100 persoas, non? De toda Galicia.
pero hai campeonatos en este momento de tenis de mesa, de non sei que, de non sei canto, dependendo moito dos recursos que hai en cada zona. Por exemplo, na zona da Coruña hai unha relación moi boa co Deportivo, que organiza moitas cousas, en Vigo co Celta, en Santiago entre o equipo de baloncesto e o club de fútbol tamén. Bueno, dependendo das cousas que hai en cada zona, pois nos adaptamos ao que temos. Tedes tamén un programa vacacional, entendo, non? Temos un programa vocacional que durante a pandemia creo que só pasaron 37 persoas cando pasan varios centos ao cabo do ano. É unha casa que temos específica para ese tipo de situacións, que tamén ás veces a usamos como para descomprimir situacións. Sacamos esa persona, levamos para lá, porque, bueno, alguén nos dice, cuidado, que ese volcán está a punto de estoupar, hai que moverse. E, bueno, pois, en definitiva, facemos todo aquilo que a imaginación das persoas é capaz de pensar, de realizar, e dos recursos que hai da comunidade nesa zona, que é moi importante. Pois moitísimas grazas por todo ese traballo, por mantelo en tempos tan difíciles e adaptaros, ser tan imaginativos, non? Para facer esa adaptación ese colectivo que está en esa fenda digital, non? E que non sempre accede... Por exemplo, que no período duro do confinamento, ainda así, a pesar da brecha digital e todo isto que comentamos, participaron algo máis de 500 persoas en este programa, non? Moi intenso, de chamadas, de vídeo, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, hubo moitísimo traballo detrás. Ti acordarás aqueles días que ás 8 arrancabas co BOE, ás 12 da noite terminabas co DOGA, non? E a ver que había que facer. Era así. Pero bueno. Moitas gracias, José Ramón. Gracias a ti por invitarme. Creo que todo un pouco o reflexo de toda esta actividade está tamén accesible na vosa páxina web, na nosa de asistencia sanitaria e do plan de saúde mental tamén hai información con respecto a isto e, obviamente, tanto vos como a nós estamos disponibles para calquera persoa que queira beneficiarse destes programas e para que sepamos como acceder a eles e como chegar a eles. Moi ben. Así que moitas gracias. A ti, moitas gracias.